Decíamoslle empezando o informativo que hoxe empezaba o cole. Bueno, pois mañá a COE terá nas rúas unha festa particular e é unha festa de volta ao cole. Precisamente dela falaba tamén esta mañá o presidente de ACOE, Xindo Viñamaior. Este ano vai ter unha, bueno, quixemos que tuvera unha componente máis espectacular, por decirlo de alguma maneira, non? A inversión, tanto a inversión como a cantidad de actividades que imos facer, pois significan un paso adiante, un salto en canto a calidade desta actividade. As actividades empezarán ás 4:30 da tarde e desenvolveránse por todo o Concello, non se van ubicar, como toda agora facíamos, pois na Praza do Concello, non se van centralizar ali as actividades pola sencilla razón de que pois comercio hai en toda a estrada, consumidores hai en toda a estrada, e asociados hai en toda a estrada. Entón, quixemos que todos o colectivo se vira involucrado. Decía antes que vai ser unhas actividades moi ambiciosas porque, bueno, dende xogos a malabares hasta zancudos, festas da espuma, vai haber unha cantidad de actividades que nunca antes había. Queremos agradecer a colaboración de todas as entidades que o fan, pero especialmente a Rita Rotulación, porque financiamos casi o 50% do programa. Ás 7 da tarde, tamén cun convenio que temos establecido con Medicinas Centrales, habrá un ciclo de cine infantil gratuito e a saída habrá unha festa de espuma diante na Praza do Concello para despedir este día que ten a celebración deste día, que ten como objetivo un doble objetivo. Por un lado, que a xente o pase ben, é dicir, que os nenos e as nenas o pasen ben. Eso significará que os pais terán tamén máis tempo para facer as súas compras. A parte desta vertente económica, estritamente económica, está a vertente un pouco da actividade social que o colectivo, que a asociación ven desenvolvendo dende fai anos, para ser un referente da sociedade estradense. Nada máis, convidar a todas as persoas, animar a que veñan, aínda que non sea a comprar, polo menos a disfrutar das actividades que organiza a Asociación de Comerciantes, e recordarlle que se o tempo estuvera malo, pois suspenderíase hasta que o tempo mellorara ou hasta que unha data próxima. De todas maneiras, parece ser que non, que vai vir bo día, entón nada, esperamos vos a todos mañán ás 4:30 da tarde.